Saudos, moi boas tardes, Estadio Vero Boquete, 25 de outubro de 2020, e hoxe aquí na segunda división B vanse enfrontar os dous equipos galegos, a Sociedade Deportiva Compostela e o Real Club Deportivo da Coruña, recén chegado da segunda división ante un Compostela, recén chegado tamén a esta segunda división B, despois de 4 temporadas en terceira, este novo ascenso do conxunto compostelán, e faino por todo alto con este recibimento a un Deportivo da Coruña que aterraba na categoría a semana pasada recibindo no seu estadio de Riazor o Salamanca UDS. Agardamos pola presenza sobre o céspede dos protagonistas deste partido e agardamos por un partido que promete estar vibrante, iso sí, con ausencia absoluta de público nas bancadas. Lembren que este partido se vai disputarse en público, decisión inicialmente xa do propio club da Sociedade Deportiva Compostela pola actual situación epidemiolóxica na cidade de Santiago, unha decisión que recomendaba, que aconsellaba tamén o Concello, o propio Concello de Santiago, hoxe en público, tan só os protagonistas do partido e os xornalistas, que lle loímos contar a todos vostedes aquí dende a Televisión de Galicia. Javier Oreiro, que tal? Moi boas tardes. Hola, boas tardes, Patricia. Falamos dun partido vibrante que promete, que ten uns antecedentes tan afastados xa no tempo, dende esa década dos 90 na segunda división, na primeira división, que non temos referencias inmediatas do que pode acontecer hoxe aquí. Que partido pensas ti que poderemos ver? Sí, bueno, penso que o Estadio de San Lázaro, primeiro, hai que decir que é un estadio magnífico, de primeira división a nivel de dimensións, incluso de estado de céspede, polo tanto, para esta categoría, si Riazor está ben, pois San Lázaro tampouco é ninguna excusa para non ver un bo partido. A partir de aí, Patricia, bueno, que decíamos, a alineación do Compos é unha declaración de intencións, aposta arriscada, aposta ofensiva, e, bueno, a idea colectiva, individual, incluso de Iago Iglesias, de ir a disputar o partido ca súas armas. Eu penso que das máis ofensivas que podía plantexar como adestrador. Imos ver quen é capaz de asumir máis o ter o balón e en que zona do campo tes, e sobre todo, eu penso que o Deportivo onde vai a ter problemas na defensa de posibles contraataques pola velocidade que teñen certos futbolistas da S de Compostela. Por contra, o Depor, a parte do fútbol combinativo, ou centros a área ou chegadas en zonas de perigo, eu penso que é superior tamén no aspecto da estrategia ofensiva, máis corpulentos, máis capacidade para resolver esa situación do xogo, e polo tanto, dous estilos máis ou menos distintos incluso, e a aposta do Compos vai facer que o partido sexa en sí mesmo atractivo de ida e volta posiblemente. Promete espectáculo este partido. Imos repasar esas alineacións que xa coñecemos, os 11 titulares de ambos os dous equipos, o Compostela con 3 cambios respecto ao equipo que a semana pasada perdía ante Unionistas CF por 2-0 en terras salmantinas. O técnico Iago Iglesias Pon repite con Pato Guillén na portería, repiten tamén nos laterais, co 2 Saro, co 11 Jimmy. Primeiro cambio no centro da defensa, co 4 estará Álvaro Casas, entra co número 6 David Soto. Outro cambio no medio do campo, co 21 Pablo Antas, e co 10 estará Cosiño no canto de Baleato. As bandas pro 7 Miqui Villar, pro 22 Juan Pabarros, tamén estrea titularidade na temporada, e como mes máis adiantados, co 18 estará Praisa Belenda, e co número 9 na punta de ataque Primo. Por parte do Deportivo da Coruña, o técnico Fernando Vázquez repite, recunca nesa aposta que facía a semana pasada no partido ante o Salamanca UDS en Riazor, partido que gañaba por 2-1, pero nos últimos instantes, na última xogada do encontro, conseguía esa vitoria. E coincide cos mesmos protagonistas, con un Carlos Abad nas bandas, os laterais, co 5 en Ecobóveda, co 21 Salva Ruiz na esquerda, centrais, co 3 Mujai, 19 Borja Granero, medio centros 4 Les Bergantiños, 8 Celso Borges, as bandas para 20 que co Gontán, e o 10 Lara, co 16 estará Nacho González, como enlace con Claudio Bobú, que levará o número 12 na camiseta. Soa xa o himno da Sociedade Deportiva Compostela aquí neste estadio Vero Boquete, xa saltou o terreo de xogo con xunto branco e azul, e faño tamén o Real Club Deportivo da Coruña con esta camiseta que estrea esta temporada con estas cores, azul, marino e amarela, estrea desta segunda equipación do conxunto coruñés,
que se prepara también para realizar esa fotografía de equipo en estas circunstancias especiales, esta foto de equipo en época de pandemia, en época de COVID. Partido que vai estar dirixido polo dende o estamento arbitral, polo colexiado Fernández Pérez do Colexio Asturiano, asistido por Villaveirán Souto e González Suárez. Eses son os protagonistas que visten de fucsia. Estamos vendo esa imaxe da fotografía de equipo do Deportivo da Coruña. E o trío arbitral que xa se encamiña cara a ese círculo central, últimos exercicios de quecemento entre os equipos. Vemos tamén na banda como Manuel Pombo, preparador físico do Compostela, conversa cun xogador e, lembremos, Fernando Vázquez, que non estará unha vez máis a pé de campo, ten que cumprir aínda partido de sanción por esa sanción que recibía a temporada pasada, pois, por dirixir o equipo tamén ese, dende a banda, dende a bancada. Aí vemos o sorteo de campos que se realiza xa cos capitáns de ambos dous equipos. Ali os bergantiños por parte do Deportivo da Coruña e Álvaro Casas como capitán da Sociedade Deportiva Compostela. Antes de comezar o partido vaise gardar minuto de silencio aquí no Vero Boquete en San Lázaro, minuto de silencio que respectamos tamén a retransmisión. Eses aplausos por parte dos protagonistas do partido, corpos técnicos, xogadores, alén dos representantes dos medios de comunicación, poucas máis persoas, das directivas dos equipos, pouca máis persoas dos clubs, aquí neste Vero Boquete para asistir a este partido que vai comezar en canto os xuíces asistentes revisen o estado das porterías, xa fixeron, van a ocupar a súa posición nas bandas. E o árbitro preparado para asubiar o inicio deste encontro histórico, o reencontro do Deportivo da Coruña e o Compostela na mesma categoría. Cabezada, tocaba de cabeza Claudio Bobiu e ese balón o que non chegou, había situación de Lara. Sí, o Deportivo quiso empezar no saque inicial xa cunha declaración de intención, xogando directo sobre Claudio Bobi, e, bueno, decir, un pouco buscando ese xa estilo máis agresivo, máis directo que un pouco a semana pasada. E decir, Patricia, en relación á alineación, o que decíamos, non? A aposta superofensiva e a presencia de Braisa Belenda por dentro en relación á semana pasada, xogando pues, por dentro, preto de Pablo Anta, xunto con Cosinho, ese 4-1-4-1 ou 4-3-3, que vai a dar dotar a este equipo, pois, insisto, de unha aposta arriscada e a ver como detecta o Deportivo ese xogo interior que pode facer o Compo no día de hoxe. O Deportivo que volve ter e insistir nesta banda dereita co ataque de Queco Gontán, outra banda ocupada por Lara. Sí, o Depor similar á semana pasada, é dicir, ese doble medio centro de Álex Bergantiños e Celso Borges plenamente, bueno, consolidado, confía en esa estructura, sí. Fernando Vázquez, e vamos a ver Nacho González si xoga por, bueno, é dicir, por diante deles dous ou como vemos ahora mismo, é Álex quen se pon solo de único pivote e Nacho González e Celso Borges adentro na súa posición. Sí, esas modificacións tácticas que realizan momentáneamente durante o partido, eses cambios de posicionamento especialmente de Borges e de Nacho González, pero este ataque que chega do Real da Sociedade Deportiva Compostela, o centro que non atopou o rematador despexou, o Deportivo da Coruña envía rápidamente, buscou a Claudio Bobiu, quen se queixa de un pequeno impacto nas súas costas de Álvaro Casas. Insiste de novo Compostela, agora por banda dereita, non ten reparos o Compostela en encarar en verticalidade esa portería que defende Carlos Abad. Agora quen ataquea o Compostela por esa banda esquerda, pide balón, pero o árbitro di que o balón marchou fora, que vai ser saque.
para o conxunto local aquí. Sí, como ben decías, eu penso que a aposta do Compo, se dicíamos na previa, super atrevida, vimos era unha perda de balón do Depor, donde Josiño pues, fai conducción dentro da área e cada perda que teño o Depor en campo propio vai a penalizar ou pode penalizar en este caso o Deportivo. É dicir, hai moito futbolista que fai moi boas conduccións, xente moi habilidosa e, bueno, o Compo aposta por un partido de ida e volta que vamos a ver, é dicir, que consecuencias pode traer, pero insisto, en principio, dous partidos que van a, ou dous equipos que van a xogar abertos e o que melloras aproveite o que son os espacios e este pois ou teña menos perdas en campo propio, pois ten moito gañado en ese sentido. Aposta é semellante, aposta táctica, o que son moi diferentes son os xogadores, un Compostela que presenta un equipo co que prácticamente saía cos mesmos xogadores en terceira división a temporada pasada e un Deportivo que mantén tamén unha base do ano pasado con xogadores que ademais con experiencia en primeira división. Aí está efectivamente ese contraste entre pues, o historial o currículum, non, de dos xogadores de ambos dous equipos. Pero si, por exemplo, a semana pasada víamos a un Salamanca con un 5-3-2, unha edición máis defensiva con un repliegue intensivo, hoxe vemos que o Compo é capaz de con balón facer cousas, cando recupera balón vai ter posibilidades de contragolpear e polo tanto Depor vai ter que ter estar moi ben axustado a nivel defensivo como agora mesmo concede incluso balón ao Compos para defender ben e incluso tamén para atacar ben, non? Quería apretar agora a saída do balón da portería do Compostela. Encima enriba hai Nacho González, vai sacar de banda o conxunto coruñés, toca Alex Bergantiños. Traso Deportivo para resituar as súas posicións e lle chega Mujait. Si, o Compos cando non ten balón fai unha posición de casi plegado ou replegado, deixa que teña o balón o Deportivo e eu penso que aposte de roubar e sair, non? A contragolpear, un pouco manifestando a velocidade que ten moitos dos futbolistas e da capacidade que teña o Depor para xogar en campo contrario donde tuvo dificultades o outro día na primeira parte, pois vai a depender un pouco que teña opcións de chegar á área contraria. De momento, equipos tanteándose, o Depor está un pouco desasustado cando o Compos ten balón, ves que o Compos é capaz de incorporar xente en ataque como agora, e bueno, o partido está moi interesante. Ese balón que perdía Eneco Bóveda antes, non conseguía facer un bo control, e perdía saque de banda, e agora tampouco chega esta conexión do Compostela que buscaba Miki Villar, o extremo de Nigrán, que agora alterna, conseguiu recibir o balón. Agora alterna o Compos a presión alta, é dicir, para evitar que o Deportivo inicie ataques desde área propia, e a partir de aí, pues, o Depor, a ver se é capaz de superar líneas a base de combinacións ou pues, bueno, ten dificultades para facelo. Intenta mover o Deportivo con Eneco Bóveda e falta sobre o xogador vasco. Sacou unha rápidamente o conxunto coruñés. Aí está o apoio de Nacho González. Nacho González que busca Queco Contán. Vai a ver centro, non. Nacho selle o balón fora da banda. Outra expectativa en conta que vemos agora en San Lázaro é as pistas que hai ao redor do campo. É dicir, evitan, se empezas perdendo, de que haxa ritmo continuo en relación ao partido. É dicir, o ritmo tens que dar o tiro en campo ou co balón en movimento. E eu penso que o Compos vai manejar un pouco todas estas alternancias no ritmo do encontro, apretando máis arriba, replegando por momentos, pero sempre sabendo que vai ter opcións de facer algún roubo ou de chegar á área contraria. Damos 6 minutos de partido disputados. Intenta xogar dentro da casa Deportivo o equipo de Fernando Vázquez con Mujait. Erga a cabeza Mujait. O balón no pasa polos medio centros do Deportivo. Insiste outra vez por esta banda dereita. Eneco Bóveda con Queco Contán. Queco que quería facer ese cano a Jimmy. Recuperou o Compostela. Que xoga con Álvaro Casas. A apertura de Álvaro Casas. Para David Soto e este con Saro. Recupera Alex Bergantiños. Traballo máis de recuperación a todo de agora. Agora sí que pasa o balón por eses centrocampistas do conxunto coruñés. Unha vez máis con Queco Montán, non lle saiu a Queco, pero vai recuperar rapidamente o balón. Non puido con Jimmy. Eleva o balón o Compostela cara a área do Deportivo da Coruña. Sí, penso que hai xogadores do Deportivo que todavía non se adaptaron moi ben ao tipo de encontro que lle propón o Compostela. É dicir, cada pérdida de balón, insisto, pode dar lugar a un contraataque, inda que de momento non se produxo.
Ahí puede llegar esa oportunidad de buscando a Claudio Bobiu, pero estaba muy atenta también a Zagado Compostela. Va a ser balón en calquera caso a favor del conjunto coruñés. Y o Depor, cuando ten balón en ataque, o que decías ti, es decir, deis el balón aos centrais do Deportivo, que podan enlazar incluso con Álex Bergantiños, pero o resto de futbolistas, pues o Compo reduce moitos espacios e a partir de aí pues ten dificultades para combinar, sobre todo de momento nos últimos 30 metros. É certo que o partido está a escomenzar todavía, que todavía non hai espacios nin erros, pero bueno, polo de pronto, insisto, si alguén pensaba que o Compo iba a ser un equipo totalmente replegado e que renunciase un pouco a sair e a roubar e a correr, pues vemos que por lo tipo de elección estás a demostrar que no. Entonces, de momento, máxima igualdad, ningún equipo superior a otro y ajustando un poco los espacios que hay en el campo. Insisto una vez más, o conjunto santiagués por esta banda izquierda. Ahí está esa idea combinativa o como idea originaria de Compostela, es decir, Josiño, o número 10, no está siendo bien detectado por... bueno, Álex Bergantiños tiene problemas para corregir esa posición y a partir de ahí o Compos é capaz de combinar como ahora, Ites. A combinación, este envío de Primo, ollo que pode chegar ao centro de Saro, balón que chega Primo, non conseguiu controlarlo, ben sacado a Zagado Deportivo, continua o perigo na área visitante, vai seguir intentando Compostela agora por esta banda de Jimmy, pode chegar ao centro de Jimmy, ten que parar, xa tiña enriba del a Eneco Bóveda. Había cinco futbolistas en área cando Miki Villar, ese xogador veloz que xoga a banda dereita, fixo o centro. Esa é a aposta clarísima ofensiva do Compos. O Depor está incómodo, non está sabendo onde pode roubar balón e con balón tamén sigue incómodo e, polo tanto, penso que de momento quen controla o xogo e quen está facendo que o partido se xogue ao que el queira é o Compostela de momento. Tal como demostra o feito de que o Deportivo todavía non tuvo no tempo que levamos ni unha súa aproximación á área do Compostela. Sensacións de perigo por parte do Compostela e o Depor desasustado, con moita distancia entre líneas a nivel defensivo e con problemas para combatir a velocidade e a capacidade de combinar que ten o Compostela. Ahí va Juan Pavarros. Ahí va de nuevo con Juan Pavarros, el jugador santiagués, ya que nacido en Buenos Aires, de vuelta en el fútbol galego. Y se lleva el balón para que sea Jimmy, o lateral que en saque de banda. Esta nueva oportunidad de pro conjunto santiagués. Josiño a recibir, también está Juan Pavarros. Juan Pavarros se atrapa el balón, Carlos Abad. Ollo que de un simple metido xa en área pequena. De un saque de banda, un movimiento de aclarado para que Juan Pavarros recibise y finalizou con xogada de gol. Bueno, dúas, tres aproximacións xa en área do Real Club Deportivo. Sí. Ese balón que deixaba Juan Pavarros que puido levar moito perigo, atrapou no Carlos Abad. E a sensación, insisto, de que o Depor costalle moito elaborar xogo de ataque, é dicir, porque, bueno, participan... Aquí pode vir, Javier, hoy caída... Sí. Quedaron ahí na media lúa da área, tumbado Claudio Bobú, Álvaro Casas. Pedía falta o xogador do Deportivo. Sí, pedían falta sobre Claudio Bobú porque parecía que, creo que foi Soto ou Casas, un dos dous centrais, un pouco interrumpiu a carreira deste dianteiro. Continúa o perigo na área do Compostela, que venga o deixaba agora, pelexa, vai sair fora ese balón que deixaba Lara. Bueno, acabou fora da linea do campo. Un equipo sin complexos, o Compos, é dicir, que a través do balón como ahora é capaz de saber o que quere facer e frente a eso o Depor que está eso, posicionado no campo con problemas para elaborar xogo porque Borges e Nacho González están moi adiantados na elaboración do inicio do xogo do ataque, deixan moi xogo a los Bergantiños para que participen esa elaboración e a partir de aí pues, o Depor non encontra posibilidades de combinar salvo eso, insisto, es decir, que sea algo a Queco, centro de Queco Asmans de Pato Guillén, atrapa Pato Guillén ese centro de Queco Gontán. Llega con menos combinaciones, pero por velocidades sí que puede sorprender este Deportivo de Coruña. Estamos a ver, primero por una banda, sí. Ahora por esta. Sí, otro saque de banda bastante sinxelo, defendido un avanzado por Jimmy lateral izquierdo y que con tan solo con un movimiento a espacio fue capaz de sacar un centro, pero realmente, de momento que a través do balón y de quien domina o aspecto ofensivo,
insisto, o Deport fai un 4-4-2 empregado, un bloque medio para defender a salida do balón do Compos, e por tanto respeta, eu penso que o Compostela o tipo de fútbol que fai a nivel ofensivo. Alex, de primeiras de xoia para Lara, este devolve o xogador coruñés. Bergantiños busca agora a Eneco Bóveda na banda dereita, tampouco consegue progresar por aí o Deportivo, e adianta líneas, adianta a súa presión o Compostela para intentar evitar que o Deportivo saia xogando dende atrás. Ten que buscar solucións o equipo de Fernando Vázquez. E aí falta... De Miki. Que quizá pode ser alguna das solucións, esas accións a balón parado. O que decíamos, non? Que donde é máis poderoso en este caso Deportivo ao Compos é no balón parado, polo físico, pola envergadura que teñen os futbolistas. O Compos aposta por moito xogador habilidoso e que aquí vai a sufrir. Por eso, cada falta que concedas deste xeito un pouco, bueno, pues inocente, pues pódete penalizar. Se incorpora a un posible remate Borja Granero con número 19. Destacando en altura nos xogadores que se preparan ahora para intentar rematar o envío. Vai ser Queco quen golpee o envío de Queco, pero non saiu. Esa xogada ensaiada por parte do conxunto coruñés. O balón marcha directamente fora. Estragada esta oportunidade a balón parado, a estrategia do Deportivo. Que no aspecto defensivo Depor adianta Nacho González para que faga unha especie de 4-4-2 en compañía de Bobí. E ollo esta perda. Ollo contraataque que pode chegar do Deportivo. Aí se incorporan xa varios xogadores acompañando a Primo. Primo pode optar por o disparo directamente. E ao final acabou perdendo o balón o dianteiro do Compostela. Sí, eu penso que Primo se trabuca aquí porque tiña unha opción de apertura a banda dereita sobre Miki Villar, que é un futbolista que se algo ten a cualidade de velocidade para enfrentar a Salva Ruiz. Non dou ese pase, despois perdiu esa opción e acabou pues pretendes unha acción individual. Cando tens esa posibilidad de coller unha defensa desorganizada, pues, bueno, non podes desaproveitar, por así decirlo, esas opcións, non? Que se manifesta o partido. Pues oportunidade que tivo dianteiro Cantabro do Compostela, para as queixas de Neco Bóveda. Sí, as bandas están igualadas, o Compos con Jimmy e Juan Pamán de izquierda igual a Bóveda e Queco Contán, e con Saro e Miki igual a Salva Ruiz e a Lara, que está totalmente desactivado e fora do partido até o momento, sin participar. Por lo tanto, por aí hai igualdade. Donde podría estar a superioridade de Patricia? Por dentro, pero Borges e Nacho González están intervindo pouco no encontro a nivel de tres balón, e por eso o Compos de momento é dominador, porque bueno, o Depor non encontra ninguna zona do campo onde sea de momento superior aos adversarios, non? Nin en duelos individuales, nin en zonas pues, máis comprimidas con de maneira colectiva con algún futbolista. Vexe un partido de ida e volta onde ninguén é superior e onde calquera cousa pode pasar ata o momento, pero os partidos evidentemente son moi longos, e máis contra o Real Club Deportivo da Coruña, que ten un banquillo que pode en calquera momento dar a volta a este encontro, non, a nivel de ritmo. Que os partidos ademais agora duran, pois mira, 97 minutos, como sucedeu a semana pasada. Estamos agora no 15 de partido. Que é un pouco que ven comentando Fernando Vázquez, non? Que non vas a ganar os partidos ao principio, que tens momentos para ganalo e que hai que esperar a que eso se produzca. E xa apreciamos ademais eses primeiros movimentos no Banco Deportivo da Coruña, primeiros xogadores preparados para... facendo os exercicios de quecemento xa preparados para unhas posibles sustitucións. Eran os que enviaba o seu preparador físico Manuel Pombo. Sí, en concreto está cantando Balín e Derek, polo tanto algo verá neste caso o adestrador que non lle gusta. Bueno, de todos os xeitos son dous xogadores de aspecto ofensivo, porque entende que ten que igualar o mellor o aspecto ese para poder buscar máis accións ofensivas que de momento non chegan. Os laterais do Depor, Eneco Bóveda e Salva Ruiz, están máis en labores defensivas que en ataque, e por aí está perdendo, pois, en ese sentido potencial o Depor para superar o Compos. Ainda así, sorprenderíamos que tan cedo realizara cambios. Simplemente, pois, non sabemos por qué. Mantelos, pero... mantelos xa a punto, mantelos activos. Unha vez máis, os 15 minutos de inicio, como dicimos, de partido, pues primeiros quecementos. Unha vez máis, Josiño, número de do Compos, que está aí nesa posición entre Queco Gontán e Álex Bergantiños, recibe entre líneas, sempre, bueno, saca algo positivo moitas veces. É un futbolista perigoso se non está ben vigilado,
y bueno, un partido de momento, igualdad de máxima, no Ode por sin ninguna ocasión clara de gol, y o Compos con dúas, tres chegadas en área, ainda que sin remate, salvo aquela de Juan Pavarros. Así é, partido completamente aberto polo de agora, o envío longo de Pato Guillén, e acaba pues, nas mans de Carlos Sabat. De porteiro a porteiro, inicia agora o xogo dende atrás o Deportivo, con Minú Alex Bergantiños con Borja Granero, avanzaba metros Borja Granero, tentaba sorprender, pero finalmente renunció a continuar con esa xogada o defensa central do equipo coruñés. Alex, apertura agora para Mujaid. Sí, pouco Mujaid outa por este avance. Sí, Javier. Sí, decía que bueno, o Compo replégase bastante rápido, ademais, a pesar de ser xogadores ofensivos, pois están facendo bastante ben, e o Depor por primeira vez está facendo un ataque con máis tempo, con máis paciencia, porque senón é moi complicado. Aí tes. Está agora en Eco Bóveda o centro, non chega a combinar con Claudio. A recuperar o Compostela, traballo defensivo do Compostela agora para tentar sacar efectivamente o balón. Ese ataque longo permitiu que o Depor, aínda que perdeu o balón, en Eco Bóveda, en Eco Bóveda, en este caso, pudese apretar rápidamente ao rival en campo bueno, contrario. Bueno, pues sí que vai haber cambios, Cedo. Pues dicíamos que nos sorprendería si ese... Ah, porque hai problemas, hai problemas Ruiz. Físicos. Sí, señor. Salva Ruiz, que xa tiña problemas, xa arrastraba problemas esta semana. Tuvo problemas nesa, creo, nese, a nivel muscular no partido amistoso contra o Pontevedra en Pasarón, xa se retirara daquela. Héctor Hernández, que é o outro lateral esquerdo, o ex de Numancia, pois está mancado. E penso que Marcos Balín agora é o que está pues, sacando, neste caso, o chándal, e posiblemente xa é o que entra no terreo de xogo. Jorge Balín. Eso fará que ou ben el ou ben Eneco Bóveda pues, xoguen a pé trocado, porque ambos os dous son dereitos. E primeiro contratempo para un equipo que, en este caso, a nivel de lesión de Salva Ruiz. Pues esos problemas físicos de Salva Ruiz que le impiden continuar no partido. Estamos no minuto 19. Aí o vemos como se retira, acompañado polo doutor Lariño, dos servizos médicos do Deportivo da Coruña. Retirada de Salva Ruiz e ainda se está preparando para entrar no campo Jorge Balín, que acababa de empezar a realizar esos exercicios de quecemento. Xa o ano pasado tuvo, bueno, pouca continuidade ou molestias a nivel muscular Salva Ruiz, bueno, e este ano parece que un pouco que se reproduce en ese tipo de situaciones. Pues ya se retiró, pues sí, es que estaba viendo porque o árbitro no sabía si iba a autorizar a que se iniciara, que se retomara o xogo, porque Salva xa se retirou do terreo de xogo, pero aínda non está preparado para entrar Jorge Balín. Agora acude o xuiz asistente desta banda de tribuna, cara á zona dos cambios, está conversando co delegado deportivo da Coruña, con o Juan Ángel Barros Botana, e pois están agardando que estea preparado Jorge Balín, pero non sei se lle vai permitir o colexiado que siga o partido de tira. Agora xa está, xa aparece, entra en xogo. Co número 2, Jorge Balín, o lateral coruñés. E as instruccións son que Eneco Bóveda pase ao lateral esquerdo, como acabamos de ver, e Jorge Balín pois xogue de lateral dereito. Unha parella moi interesante, a de Jorge Balín e Queco Contán, que lle vai a dar ou vai a dotar ao Deportivo de moita capacidade ofensiva. Por contra, man de esquerda, bueno, Eneco Bóveda será un mellor defensor sobre Miki Villar, pero en ataque terá esas dificultades de que cando ten un xogador que xogará a pé trocado. Pois a pé trocado Eneco Bóveda, que xoga tanto de lateral dereito como de central, agora tocalle de lateral esquerdo. Ollo, se centro de Eneco, de Queco Gontán, tocou a Alex Bergantiños, tamén estaba Lara, non consegue finalizar a xogada Deportivo da Coruña. Pois dicíamos Eneco Bóveda, que ten xogado de central, de lateral dereito, agora pasa a ocupar ese lateral esquerdo, e no dereito Jorge Balín, para sustituir ese mancado, ese primeiro cambio obrigado por lesión no Deportivo de Salva Ruiz. Avanza agora Simujait. Apertura para Queco Gontán, o centro de Queco, pode chegar o remate. Alto remate de Lara,
a primeira oportunidade de clara do Deportivo da Coruña que chega neste minuto 21. Efectivamente, penso que esa división de espacio de Mullai na conducción, fixando homes e apertura fora que contan a un xogador dos demais talento para ser un centrador, e apareceu un segundo pau de Lara, pois, bueno, finalizou coa primeira realmente ocasión de gol do Deportivo, sí. E que ten que posiblemente reiterar e manifestar en máis situacións como esta, porque como realmente pode facer dano, en este caso, a ese de Compostela, non? Brillante ese centro de Queco Gontrán e a internada aparición de Lara, que sorprendía a defensa do Compostela, pero errou nesa finalización, nese remate final a portería do Pato Guillén. Ollo a resposta do Compostela. Deixaba Braisa Belenda, quería sacar a deixar de aí a Miki, vai recuperar o Deportivo da Coruña. A loita agora por no centro do campo para baixar, para recuperar o balón e para o conxunto local aquí no Vera Boquete. Berra dende a banda, Iago Iglesias, fala co seu xogador, resitúa, recoloca. Sí, Javier, perdoa, que te interrumpí. No, que estás falando correctamente, non? É dicir, ollo este xogado outra vez de Queco. Queco Gontán, había aí un pequeno agarrón que lle facía Álvaro Casas porque é coñecedor desa velocidade que lle imprime a pelota Queco Gontán, marchaba xa, podía encarar por esta banda dereita. Decía que, bueno, que os minutos pasan, o ritmo, evidentemente, pois do Depor vais impoñendo porque a nivel de condición é un equipo máis superior físicamente en ese sentido e por eso os partidos duran o que duran. O Compos cada vez sitúase un pouco máis atrás, vai recuperando o balón cada vez máis atrás e o partido así que é de ataque de un equipo contra rival replegado en campo propio, que como está fendo ahora o Deportivo frente ao Compostela. Eso vai penalizar ao Compos porque si rouba o balón cada vez habrá máis distancia, habrá 40, 50 metros a portería contraria e é máis complicado facer dano, en este caso, o Deportivo, porque Mullai e Cigranero están moi ben no que son as vigilancias ofensivas aos espacios ás súas costas. Tardou en asentarse o Deportivo da Coruña, pero semella que nos últimos minutos xa o estamos a ver máis afeito ao terreo, máis afeito ao rival, buscando con máis ideas esa portería do Pato Guillén. Agora, en calquera caso, quen inicio o ataque o Compostela con moitos problemas, esa presión que lle fixo dubidar a presión de Nacho González. Problemas ahora por Compostela e esta actividade de Nacho González para tentar inquedar o seu rival, intentando provocar o erro e agora hai falta e vai haber o primeiro cartón do partido. Bueno, pois non tarda nada en estrearse. Jorge Balín, primeiro cartón do partido para o acabado de entrar Jorge Balín, minuto 24. Sí, unha acción, bueno, donde Josiño unha vez máis fai ese control, bueno, excepcional, é un xogador de moito talento co balón, e Jorge Balín non temporizou, fixo entrada, evitou o contraataque, e o árbitro considerou que era merecedor un pouco de cartón, e que vai a condicionar a Jorge Balín para o resto de encontro que resta por disputar. Insiste o Deportivo agora nesa presión o xogo dende atrás do Compostela. Perde o conxunto con Santiades. Ese espacio que ten aí Josiño, número 10 do Compos, entre Bergantiños e a zona de banda, bueno, non está sendo ben defendido polo Compos, polo Depor, e de momento, porque non hai un último pase efectivo por parte de Josiño, non? Pero realmente aí está a recibir en moitas ocasións e está sacando proveito, penso que é a zona do campo onde o Compos está aproveitándose de esa posición deste futbolista de momento. Antas, por contra, o medio centro tampouco nadie o apreta, é dicir, Bobí e Nacho González non están ben pechados sobre este futbolista e a parte de aí, bueno, o Compos incluso é capaz de permitirse o luxo de salir combinando como agora. Xogaba con Josiño, apertura banda dereita, volve combinar Pablo Antas atrás, toca para Pato Guillén, envío de Pato Guillén a esta banda que ocupa Juan Pavarro, se quería deixar que a Juan Pavarro, a Jimmy, pero pois sería fora, recibe os aplausos do seu técnico, de Iago Iglesias, satisfeito co que está a ver no partido. Sí, esta aposta ofensiva e atrevida que fixo o técnico santiagués. Sí, aí o Deporte en que ou ven adiantar certas líneas para apretar a Pablo Antas en un recibir dentro ou ven a xustar como agora, ves, recibo todo ese ningún tipo de problemas. Nacho González está moi alonxado e por aí o Compos empeza a ganar terreno para ir hacia adiante. Falta o último paso ao Compos, pero é capaz de superar sin ningún tipo de problemas como se apretan en campo contrario o Deportivo.
concreto. Ahora que contan y yo sus compañeros que acompañen esta presión. Quiere provocar o erro do Compostela en zona perigosa. Ahí puede llegar o erro. Erro Jimmy, no consiguió controlar o balón. Alex, Alex para Queco. Puede llegar o centro de Queco. Hay muchos jugadores ahora do Compostela presionando o madrileño. Y acaba consiguiendo un saque de esquina. Es lo que ten, ¿no? Que sales combinando y a veces puedes perder balón. Y si balón llega a un jugador de talento como Queco Gontán, que yo pienso que es el jugador más determinante ahora mismo que tengo Deportivo en esas acciones de un para un, pues... Ya estamos a ver que continuamente sí. Están buscando en esta banda derecha, esos centros de Queco. O envío va a ser ahora, pero dende a esquina, dende o córner. O golpeo de Queco Gontán, muy pasado, va a llegar a Alex, baixa Alex, despeja a zaga do Compostela. Despejou David Soto. E intentaba recuperar a pelota o Deportivo por medio de Nacho González, pero no conseguiu. Bueno, pues este saque de esquina, otra oportunidad de máis a balón parado para o Deportivo da Coruña, que lembremos tivo esa mellor oportunidade no minuto 21, con ese centro de Queco Gontán que non acertou no remate a portería de Lara. Peches ahora que no golpeó longo de Pato Guillén, que por cierto es un portero zurdo y que golpea casi siempre para parte izquierda. Balín otra vez está un poco distanciado del adversario, no disputa bien, la defensa también está, no está bien posicionado y ahí o Deportivo tiene que ajustar a nivel de disputar ese primer balón dando 5 o 10 metros para adelante de la línea de 4. Quedas un poco atrás y ahí el equipo está más partido. Estaba Queco Gontán apoyando a Jorge Balín en su intento de defender ante Juan Pavarros. Que no sacó el centro, pero sí forzó este saque de banda en zona perigosa para el Deportivo de La Coruña. Saca Jimmy. Ollo. Atención a esta entrada. Llama ya atención o árbitro a Queco Gontán por la entrada sobre Pablo Antas. Sí, una repetición parece que sí es falta. Y por lo tanto... Parece que sí, que o árbitro acerta, ¿no? Pues falta a favor do Compostela sobre o xogador lucense, o medio centro Pablo Antas, que coxía lixeiramente, pero xa temos o balón de novo en xogo. Estamos chegando a primeira media hora de partido, co empate sen goles no marcador, entre o Deportivo da Coruña e a Sociedade Deportiva Compostela. No estadio Vero Boquete, baixa o balón Juan Pavarros. Quería sorprender combinando con Jimmy, quería metela, pero estuvo muy atento Balín y también Queco para tapar ese oco. Saque de banda de nuevo para Jimmy. O lateral izquierdo Compostelán, o más veterano. No Compostela, esta es a su, ainda que no de forma interrumpida. No, perdón. Sí, Jimmy estuvo no Compos, marchó, sí, subió un otro sí. Equipo de segunda B. Esta ya es oitava temporada, estaba mirando oitava temporada no Compos, pelea segunda consecutiva, pero y como dís, después de varias idas y vueltas, pasó por Montañeiro, Soboiro, Pontevedra y ha acabado de llegar do Guecho, hay dos campañas esta segunda temporada. Y a casualidad también, Patricia, de que tanto él tengo un irmán, que o lateral dereito Saro, son dos irmáns xogando nos laterales do Compostela, Saro e Jimmy, dereito e izquierdo, non? E a veces os laterais da casa. Non é fácil encontrar eso nun equipo de fútbol. Bueno, Compos, si tiñamos unha dúbida de si podía competir na categoría con xogadores prácticamente todos que viñan da terceira, pues estános a demostrar que frente ao Deportivo, se saca o seu resultado, está a facer moi ben e, polo tanto, aquí en San Lázaro vai ser un rival moi difícil. Vai ser un rival que ten armas e argumentos para xogar os partidos de segunda B. Non sabemos os resultados que obtendrá, pero se as dúbidas estaban aí, pois penso que no tempo que levamos pois, están totalmente despexadas e a partir de aí pois, é un equipo totalmente fiable e a ver se tamén ten bons resultados. Cada familia que ten máis problemas para adaptarse ao Deportivo da Coruña, unha categoría que lle tan allea. Bueno, o Deportivo ten as dificultades propias de un equipo que ten que ganar e que ten que ser superior, é dicir, este é como cando xogas en Copa do Rei contra un equipo de segunda B a partido único, non en campo do pequeno, é dicir, moitas veces quedes eliminado, pois este é o mismo. A un partido calquera che pode ganar,
e o Depor, bueno, os partidos ten que madurarlos, ten que esperarlos un momento, e é certo que desde fai uns minutos o Depor encontra, sobre todo por banda dereita, pois situacións de superioridade frente ao adversario. Mira o Compos, defensa adiantada, moito espacio ás súas costas, e a ver que fai o Deportivo e a ver como resolve esta defensa que lhe plantexa o equipo de Iago Iglesias ao Deportivo. A ver, esta nova xogada de estrategia a favor do conxunto coruñés. Se prepara para golpe a Queco Gontán, especialista balón parado. Deixa pasar Queco, golpeo, mal. Pois, unha caída tamén estaba Borja Granero que caía na área, pero ese golpeo de Nacho González, pois, non sei cal era a pretensión. A xogada ensaiada, pero saíulle rematadamente mal. No, a pretensión era, como hai tanto espacio entre a defensa adiantada e a portería, entre Pato e Guillén, meter ese balón a ese espacio entre medias, pero, lóxicamente, pues, o golpeo foi moi baixo e, ademais, moi vertical. Ese balón, que é o que eu che digo, ese balón largo, longo, de Pato Guillén, a línea de 4 do Deportivo non estaba en posicionada para disputar na primeira opción e está concedendo que o Compos colle outra vez o rexeite e pode volver a xugar en campo contrario. Non estaba en asustado o Deportivo para disputar aí e aí ten que corresir porque senón perde bastante capacidade para ser dominador do encontro. Dixo ya Claudio Bobúa, Queco Gontán, madrileño que buscaba a Nacho. Non consegue con esas combinacións chegar ao Deportivo, recuperou o Compostela e agora Primo, que quería enviar o balón a Brais Abelenda e hai falta do xogador. Esas queixas que presenta agora Borja Granero, fala con Borja Granero, con Mujai, do colexiado Fernández Pérez, colexiado asturiano, para este derbi galego. Alex con Mujai, xogando moi atrás agora mesmo Alex Bergantiños, posicionado aí ao mesmo nivel que os seus defensas centrais. Move o Deportivo, era Jorge Balín quen se incorporaba. Sí, perda. Deixando desguarnecida esta banda dereita, que xa vai protexer Mujai. A carreira agora de Jorge Balín para tentar chegar a Primo, pode haber falta, di Primo que sí, o árbitro di que no. Continúa a xogada. E aí vai Alex Bergantiños buscando esa banda na que está Lara moi pouco participativo hoxe no partido, a ver se o consegue agora con esta acción. Apertura cara en Neco Bóveda, o centro de Neco Bóveda e o remate de Claudio Bobú, que tamén se queixa de que o balón tocou en algún compañero, sí, algún rival. Sí, primeiro, Primo sigue un pouco a protestar esa posible falta que uno contraataque que tuvo individualmente, que penso que outra vez se volva a trabucar porque fui demasiado individualista e tiña 3-4 jugadores en área adversaria e permitiu unha contra despois posterior do Deportivo que finalizou, bueno, con o primeiro remate de aí vamos a repetición de esa acción que comentas de Primo e pero, Balín. Primo ten que saber que contra o Depor tens que finalizar a xugada, senón podes dar opción a contras dun adversario que ten talento para esta categoría. Aí ativo o Deportivo e volve a ter Nacho González, caída Nacho González na área. Nada. Nada, é dicir, foi unha acción individual onde Casas, o central do Compos, pois, fixo unha boa temporización e Nacho González, que está un pouco ansioso por facer cousas en ataque, pois nin finalizou, nin sacou nada de proveito. Aí vamos a repetición desa acción do xogador uruguayo do Deportivo. Ahora sí que Granero está ben situado na linha de 4 e ese xogo en longo foi capaz de corresir rápido e aproveitarse outra vez e volver a xogar en campo contrario. Pouco que decíamos, axustar as distancias a ese posible xogo corto ou longo do Compos e o Depor, pois, facer outra vez co poder do balón para volver a atacar ao adversario. Pode chegar un novo centro Deportivo con Lara. Non acaba de funcionar esa banda. Iso que na última incorporación víamos como en Eco Bóveda mesmo, esa a pie cambiado, sacaba un bo centro. Os dous son dereitos, están xogando a pé trocado, aí o Depor para facer ataque ten dificultades. E, bueno, se iso lle sumas tamén que Borges non está nada acertado no día de hoxe, eu penso que non está ben ubicado, non encontra a súa posición no terreo de xogo, non está tendo incidencia no xogo do equipo. Pouca participación, efectivamente, do xogador costarriqueño. O Depor aí, con Bobí desasistido, que é un rematador máis que un creador en ataque, pois
bueno, depende moito das individualidades de Queco Contán e pouco máis de momento, non? É dicir, con eso está facendo dano a veces ao Compos, pero o partido, hai que ser sinceros, está super igualado. Ahí está de nuevo N, como Veda buscaba protagonismo por esa banda izquierda. O envío era demasiado longo. Discúlpase desde a distancia a su compañero por ese envío que ya un poco pasado y que no conseguí conectar con Bóveda. Minuto 37 de partido. Mantemos o marcador inicial, ese empates en goles. Ahí tes otra vez a salida de balón do Compos sin ningún tipo de problema. Enlazan sobre Pablo Antas. Eso significa que no está apretando ben o Depor, ainda que quere facer un campo contrario. Está desasustado, no sabe detectar cales son os adversarios. Y bueno, es decir, no está cómodo. Depor no está cómodo. Penso eu, vamos, es decir, con esta propuesta de Yao Iglesias, con xogadores veloces, dinámicos, que se alternan. Y por ahí está competindo con as súas armas y con a súa identidade. Pues ahí move o Compostela, xa en campo rival. Xogando equipo de Yao Iglesias, abre para cambio de banda. Cara Jimmy. Jimmy con Juan Pavarros. Josiño y Otés, futbolista determinante, uno de dos, que participa y ten todo ahí. Cuidado ese movimiento. Oye, Braisa Belenda en área deportivo. Disparo de Braisa Belenda. Cruzado tampoco llegaba. Un posible remate a su compañero. Ha llegado do conjunto santiagués por medio do dianteiro de Baldo Dura. Sí, Braisa Belenda, o gran sacrificado no día de hoxe, porque está partindo desde máis atrás, cando é un futbolista punta, o Petro Cao aberto, e recibe ese movimiento que a él lle encanta de ruptura hacia a súa dereita, e finalizou, bueno, con un tiro desviado, pero dun ataque combinativo, donde Josiño é ese futbolista determinante que non detecta o Depor e non é capaz de defender. O Compos, a través desa combinación, é capaz de finalizar unha xogada. Eso di moito de un equipo que a súa aposta é esta, e tamén di moito de un Deportivo que a nivel defensivo, bueno, pues está tendo dificultades para saber cales son os espacios que ten que defender, e non está o ben agrupado que desexa para poder reballe balón a un adversario que combina. Intenta unha vez máis o equipo de Fernando Vázquez. Aí está Lara que dubida. Abre Lara para Bóveda. Está xogando máis de extremo que de lateral, dende que mudou de banda. Sí, pero sendo Pere Trocao, canto máis arriba xogue, vai ter máis dificultades para poder fazer dano, en este caso, Compos. Bóveda ten que ser solo un iniciador de balón, porque é dereito, e, bueno, a partir de aí xogar solo a través do pase, a través da carreira e do espacio, vai ter máis dificultades. Deportivo Borja Granero, envío de Borja Granero, pode chegar non. O bote na área, e recolle Pato Guillén. Partido. Sai por esta banda esquerda o Compostela. Penso que o partido é de máxima igualdade. O Compos fai tempo que detecta que pode competir de igual a igual. Perdiu un pouco o respeto a que podía haber inicial, ainda que non unha alineación que se chama declaración de intencións ao Deportivo. E, polo tanto, penso que as situacións do Compos a nivel ofensivo son moito máis variadas e máis brillantes, me refiro, máis variadas e diferentes que o Deportivo con balón. E aí pode chegar unha nova oportunidade de proconxuto santiagués, pode chegar ao centro, ven até toda a Borja Granero, pero chega Primo. Non. Incorporación de Saro, lateral dereito, es decir, Saro e Jimmy, os dous irmáns, son futbolistas totalmente ofensivos, que en terceira facían moito dano. Aquí hoxe Jimmy está máis vigilante con Queco Contán, pero Saro, unha vez que ve que ali pois ten máis opcións de defende un poquinho menos, é capaz de facer unha xogada en ataque en combinación con Miki. E o Depor, pois bueno, alterna, retrasa a Álex Bergantiños, empezan con línea de tres, a este ritmo é moi complicado, aparecen pases interiores, pero por fora, na banda esquerda non hai uns para uns, solo que contan individualmente, e por aí pues, morren moitas situacións de ataque, e por eso o partido é máis previsible e lle costa moitísimo facer dano a un equipo que cando non ten balón tamén se repliega. E seguimos sen ver a Celso Borges prácticamente no partido. Nese 4-1-4-1 que pretende Fernando, penso que está moi metido en avanzado e elimina as opcións boas que ten el que recibir en espacios máis retrasados e conducir e xogar prácticamente de frente. Se xoga de costas, Borges é un fuiste que pola súa corpulencia pois ten máis dificultades. Penso que teria que ser máis frontal, balón afora e a partir de aí aparecer, non? Pero ele está aí demasiado arriba e aí é complicado para ele. Aí está Queco, disparo de Queco, pode chegar, oh!
Deportivo primeiro gol do partido. Gol, no, anulado. Había fora de xoga. Bueno, pois pues acabamos de decir que Celso Borges case non participaba no partido, pero apareceu, aí están as individualidades do Deportivo da Coruña. Non valeu este remate do costarriqueño, pero puido darlle ese gran susto a Sociedade Deportiva Compostela. Sí, apareceu como lle gusta a él, o espacio aí frontal e de frente á portería, non de costas, non? Entón aí él é un chegador e ten esa capacidade para facer gol. Non sei a xogada como é, o remate foi con violencia, creo que foi de Queco Contán. Vamos a repetición, sí, era Queco Contán quen apostaba o remate na portería. E aí estaba, sí, en posición antirregulamentaria de Celso Borges no momento do remate de Queco Contán e o rexeite que recollía o costarriqueño neste minuto 41 de partido. Esta nova oportunidade do Deportivo, que está encantando a Uche Agbo. Non sei se no descanso pode trocar algo. Estamos no 42 xa, sí, de partido, a piques de chegar ao descanso. Pode haber cambios na alineación que presentou Fernando Vázquez. Lembremos, xa tivo que facer ese cambio obrigado pola lesión de Salva Ruiz, entrou Balín. Como comentas, Javier, está Uche Agbo quecendo na banda. Pode haber cambios no medio centro. Que non acaba de topar camiños. Aí entrou, sí, Celso Borges para buscar a Queco Contán. Queco, que agora estamos a ver máis na zona central do campo, perdendo a posibilidade dos centros do madrileño. Quen encara por esta área, por esta banda, era Balín. E o balón marchou fora e vai ser saque a prol do conxunto coruñés. Sí, evidentemente, bueno, es decir, está o Compostor acabando un pouco canso, necesita ir ao descanso e reorganizarse de novo. O Depor detecta, pues, eso, imprimir un poquinho máis de ritmo, inda que fose con accións bastante aisladas. E este é un pouco o tipo de encontro. Vamos a ver se no descanso, pues, hai troco para modificar, sobre todo o Deportivo, a estrutura ofensiva. Porque así, bueno, o partido está moi igualado e periga incluso para o propio Depor, ¿no? O Compos está ben, está levando a idea de partido que quería e a partir de aí, pues, está facendo caso que moi correctamente. Falta agora sobre Mujáid. O golpe que vai ser para Álex Bergantiños. No, deixan xogar dende atrás o Deportivo da Coruña. Metes a distancia entre os que inician e os que reciben arriba, pois non hai nadie entre medio e por eso as dificultades que ten o Deportivo para fazer o segundo ataque. Ollo que chega ao centro do Deportivo, deixan pasar os defensores do Compostela, non conseguiu sacar o perigo da súa área. Caída de Queco Contán, segue o perigo, non remata a xogada, vai na atrapar de novo Lara. Acaba sacando agora si o Compostela o perigo da súa área. Puido ter aí unha clara oportunidade o Deportivo, pois neses primeiros momentos nos que se confiou a zaga do Compostela. Sobre todo moi perigoso confiarse ante os xogadores da calidade que ten o Deportivo. Sí, sobre todo a base de acumular futbolistas, de intensidade, que o Compos perdiu frescura, perdiu pernas e iso está lle dando ao Deportivo opcións a chegar con homens, ainda que non sexa, pois eso, de maneira moi organizada moitas veces, pero o Compos necesita o descanso para volver un pouco a organizarse de novo, porque, bueno, os partidos, evidentemente, pues, contra o Deportivo nesta categoría teñense que facer pues longos. Pues xa se cumpriron os primeiros 45 minutos e o colexiado vai engadir dous máis a este primeiro tempo. Chegaremos ao 47 e a ver o que acontece nestes derradeiros minutos da primeira parte. A falta a favor do Deportivo. Sí, non teñen claro si como fan a estrategia. Parece que ahora sí que Queco Contán, desde moita distancia, vai a facer un golpeo directo e posiblemente sea unha das últimas situacións da primeira parte. Fui un pouco aproveitando, buscando esa corpulencia ou diferencia que hai de estatura co adversario. Atentos a esta acción de estrategia. Balón parado, Queco Contán no golpeo, envío de Queco. Aí está Borja Granero, non salta Borja, así o fixo Álex, tamén Celso Borges, Claudio Bebuna, Lea Cundo, Ribais, e agora caída e falta de novo a favor do conxunto coruñés. Sí, e esta sí que é máis peligrosa, porque é unha falta lateral donde se lle vai a dar unha última acción ao Depor, que se está quedando un pouco neste tipo de situacións, como situación máis perigosa, segundo rexeite, situacións de disputa, donde insistimos aquí o Depor é superior físicamente ao adversario.
Bueno, ten problemas Jimmy, nese salto quedou Juanpa, mancada, máis non, no, Jimmy, está Jimmy. Ten sangue, vai ter que retirar do campo cando están a piques de cumprirse eses dous minutos que se lle iban engadir a este primeiro tempo. E o Deportivo, pois, que vai executar esa falta que probablemente sexa a derradeira xogada da primeira parte deste encontro no Vero Boquete. Sí, un bo sitio para golpear, é dicir, unha falta lateral donde o Compos tampouco defende moi metido, e que se o balón rebasa en este caso a zona de, ou vai a zona de punto de penalti, aí o Depor pode facer dano neste balón parado. Atentos o balón parado, atentos todos os compañeros para tentar rematar a xogada de Queco. Envío cara a Claudio Bebú, pero despexou ben a zaga do Compostela. Remata así o primeiro tempo con empate. Sen goles no partido, comeza como rematou o marcador. Imos ver a repetición e vemos como se retira Jimmy. Vemos a repetición no momento no que queda mancado nese salto con Alex Bergantiños, cabeza con cabeza. Alex Bergantiños, que tamén sabe o que é sair mal parado deses saltos. Neste caso tocoulle a Jimmy, que se retira xa aos túneis, ao túnel de vestiarios cos seus compañeros para ser atendido. E veremos o que acontece, os que presenta os cambios que poden presentar os dous adestradores no segundo tempo. Lembremos que no Deportivo está quecendo Uche Agbo. Nos regresamos tamén para a segunda parte dende San Lázaro, dende o estadio Vero Boquete, con este Sociedade Deportiva Compostela, Deportivo da Coruña. Acaba de comezar este segundo tempo no Vero Boquete, dende Santiago de Compostela, este Sociedade Deportiva Compostela, Deportivo da Coruña. Comeza o segundo tempo con este novo ataque do conxunto santiagués, en cambios nos equipos. Lembremos que na primeira parte o Deportivo da Coruña tivo que realizar un troco pola lesión de Salva Ruiz. Acontecía no minuto 21 de partido, entrou Jorge Balín. Agora mesmo os mesmos protagonistas, pero iso sí, están quecendo na banda, pois homes como Uche Agbo, Iago Gandoi e Borja Galán. Eses son os xogadores que dende que rematou a primeira parte están quecendo na banda do Deportivo para sair de reemprazo nesta segunda parte, na que o conxunto coruñés intentará mellorar a imaxe que nos deixou na primeira parte Javier Oreiro. Sí, sobre todo facer, bueno, cousas con balón para que realmente podes ter opcións a poder gañar o partido, que ainda que podelo gañar de outro xeito, pero bueno, ter máis dificultades para facelo, non? Entón, bueno, de momento as cousas igual, como ben decías ti, homes a nivel táctico e idénticas situacións, e bueno, esperando se despois os dous adestradores farán trocos ou non, pero insisto, o partido polo mesmos parámetros e bueno, con esa tónica de igualdade que comentamos na primeira metade. Pues ahí anda, a volta seguramente Fernando Vázquez, coas ideas, igual que, sabes quen anda a voltas coa música? Sí. Luis Piedrahíta. Xa. Falamos deste novo concurso que vai ter a Televisión de Galicia, que vai estrear a Televisión de Galicia o luns pola noite, mañá pola noite, ese concurso presentado por Luis Piedrahíta, que non se viu ainda no mundo enteiro. A voltas coa música, verémolo mañá. Na Televisión de Galicia, e mentres ataca o Compostela, non remata esta xogada. Por certo, víamos a Jimmy con esa vendaxe chamativa. E co cambio de tamén numeración, porque sale co número 12 cando creo que tiña o número 11, non? Sí. Cambio de camiseta. Pero bueno, o futbolista é o mismo, pero cunha vendaxe na cabeza, Jimmy. Pois non sei ata que punto, supoño que estará, que non sería un erro a hora de coller a camiseta. Sí, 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 efectivamente. Efectivamente, Jimmy, agora me viste a camiseta con número 12 nas costas. Non sei se xa prestou que tiño o número 12. Non, agarremos no que non fora un erro. En principio, o dorsal número 12 non, pero bueno, para os, non corresponde a ningún xogador. Entón, pois, para os espectadores que vexan un encontro, sí, pois decir que é o mesmo futbolista, pero con outra camisola. Sí, agora vamos a identificar moi fácil, porque pois ese que leva a vendaxe na cabeza, lembremos que quedaba mancado. Xusto o remate do primeiro tempo por ese salto con Alex Bergantiños. Pegaron coas cabezas e pois o mal parado pois foi Jimmy que tivo que abandonar o campo para ser atendido porque sangaba pola cabeza. Agora xa con esa vendaxe. E o Compos ten tamén quentando a Roberto Baleato, medio centro defensivo, a Hugo San Martín e a Gabri Palmas, que son xogadores de ataque de banda, por si tamén quere modificar o aspecto ou refrescar o xogo de ataque de Iago Iglesias con estes dos futbolistas, ou por
asustar de outro xeito o aspecto defensivo con Roberto Baleato. Son as alternativas que manexa, porque o resto pues, son dous centrais zurdos, Matías Vesprini e Guille. Oye, porque chega internado Compostela, primeira oportunidade deste este segundo tempo. Non consigo, creo que os propios xogadores do Compostela non esperaban esta outro aviso, este aviso de Miki Villar, esta chegada de Miki. Outro aviso, decíamos que Miki Villar, se si algo ten na cualidade que é o espacio, a velocidade innata en este xogador que desequilibra futbolistas. Parece que Bobby tamén sufriu un golpe. E o árbitro que pois ten que ser atendido polo seu compañeiro Queco Gontán, está Claudio Bobby con problemas. E o árbitro chamou rapidamente as asistencias médicas. Mentras que vemos isto... Preocupados por... Sí, parece que foi un golpe. Decíamos, Patricia, que a xogada anterior foi máis perigosa do que do resultado final da mesma, non? Pero estuvo atento Jorge Balín, primeiro Mullaiz e Jorge Balín despois para rexeitar unha xogada, insisto, de apertura en banda dereita que pudo ser, que pudo ter consecuencias para o marcador. Está máis dinámico o Compo na segunda parte e o Depor pois sigue un pouco pola mesma. A xogada na que quedou mancado Claudio. Nese choque cun rival, con Casas. Sí, o que pasa es que non semella que non me pareceu nesa repetición que houbera ninguna intencionalidade por parte do rival e en cambio vemos a faciana de Claudio neste momento semella tremendamente enfadado cando mira cara o contrincante. Bueno, pues aí está sendo atendido Claudio Bobú co doutor Lariño e cos asistentes do Deportivo da Coruña. E a ver o día anterior se restablece outro que aí agora vai se retirar do terreo de xogo, mentres lembremos que estaban xa aquecendo na banda os suplentes dos dous equipos. Aí se retira Bobú, estamos recén comezados no minuto 5 do segundo tempo no Vero Boquete. Sí, parece que nesa caída na man esquerda que pudo sufrir un golpe, unha molestia, non sabemos o mellor incluso a nivel de algún dedo ou algo así. Miku está tamén facendo exercicios de... Sí, Miku foi a quen chamaron. De cando... quencemento, por si non pudese seguir. E mentras, o partido sigue, o Compos está dinámico, está ben. E o Depor, sin balón e con balón, sufrindo. Sufrindo porque, por exemplo, con este ataque de novo do Compostela, ten que chegar aí, chega Nacho, vai sacar Nacho defeito, o balón da área do Deportivo. De feito, se analizas as xugadas, son de defender, despejar, volver outra vez a atacar o Compos neste inicio da segunda parte e, polo tanto, insisto, o Depor, ora con un home menos, asustase nun 4-4-1 con Nacho González en avanzado. E o Compos creído ou convencido de que a súa idea lle pode traer un bo resultado e insistindo nisto, non? Perda outra vez Pablo Antas, un pouco o jefe o dono do encontro medio campo, está vendo un auténtico partidazo Antas. Estamos vivendo o Deportivo máis problemas aínda dos que lle víamos no primeiro tempo. Sí, porque non ten balón, non fai dano con el. E ora con 10 o Compos ten ese dinamismo, esa estrutura ofensiva que sempre tuvo e así que mantendo. Aí vai Miki de novo, centro de Miki. O Deportivo limítase a despejar balón, a achicar e, a partir de aí o Compos outra vez volve a ser poseedor, ataca con unha idea clara, con amplitude ofensiva por fora, con boas laterais, con boas banda dereita, boa banda esquerda e sabe encontrar movimentos de fora a dentro e dentro a fora e Antas un pouco para ofrecerse, para dar solucións nesa primeira salida. Está preparado para volver, en calquera caso, Claudio. Así que non se vai producir ese cambio. Dicíamos que estaba aquecendo na banda por si fora necesario Miku. E con el, canda el, están tamén Borja Galán e Uche Agbo. Pero quen xoga é o Compostela. Abriu Josiño, cara o lateral, este busca a Jimmy. Aí está Jimmy, o balón non contaba con el que pillou un pouco a contrapé a Juan Pavarros, non conseguiu rematar a xogada. Varias situacións en banda dereita, varias situacións en banda esquerda, con incorporación de laterais do Compos, manifestando superioridade e amplitude por fora, origina que sean capaces de chegar á área con dos, tres xogadores sempre para finalizar. Falta ese último pase para poder facer incluso máis dano ao Deportivo. Pero
o partido está neste momento xugándose sempre continuamente no campo do Depor, e agora volta Bobí, voltan a ser 11, e a ver como discurre o encontro, ou se tamén o Deportivo pode fer troncos para mudar un pouco o tipo de encontro que está a encontrar, onde está moi incómodo. Traballo agora de presión, o que lle toca facer o Deportivo da Coruña para tentar recuperar o balón ante o Compostela. Xoga Miki Villar. Atrasa para a defensa, presiona Deportivo con Nacho González, incorpórase tamén a ese traballo. Claudio Bobú, Queco Gontán. E o balón acaba fora, saque de banda para o conxunto coruñés. Toca Queco con Nacho. Atrasa para Borja Granero. O veterano central do Deportivo, co capitán, con Álex Bergantiños. Si, sí, vemos que o Deportivo en balón, pero con pouca movilidade de dos homens de diante dese balón, e só estas accións de Queco son as que desatascan a este equipo neste momento. Accións de Queco, o balón que case lle chega, ese balón que case lle chegaba a Jorge Balín. Muchísimos problemas, sigue o equipo de Fernando Vázquez para sin balón rondar a portería de Pato Millo. Sin balón o Depor vai, pero vai a destempo, chega tarde sempre, non sabe que zona do campo quere apretar ou poder roubar, persigue máis ben adversarios que espacios, e pues, por eso compos é capaz de coordinar sin ningún tipo de problema. Falta agora sobre Mujai, protestan os xogadores do Compostela, vai ser balón para o Deportivo. Jogando os dous centrais, os defensas centrais. Agora, Álex, algo máis adiantado a súa posición. Ves, mira, teñen balón, pero todos os homens están por diante, todos parados, e aí non aparece o campo, solo con estar parado prácticamente xa defende a situación do ataque do Deportivo, sin casi intervenir con faltas nin con disputas. Opción que contan, opción Nacho González, e o que tenta explotar agora o Deportivo da Coruña. El xogo tamén en Eco Bóveda. O envío de Lara que buscaba Claudio Bobú, a internada de Claudio Bobú, pero moito máis atenta para interceptar a pelota. Estivo a zaga do Compostela e responde o conxunto santiagués. Ataque por banda dereita de Saro. Saro que toca para Josiño. E con tranquilidade o Compostela xogando no seu campo. Dende atrás con Pato Guillén. Penso que o Deportivo manda vir Pombo, para o físico, manda vir os tres futbolistas, Mico, Borja Galán e Uche Agbo, e penso que os tres trocos, como suele facer Fernando Vázquez, cando desde que hai cinco seleccións, vai a facer agora mesmo, porque me parece que non lle gusta o que está a ver, quere cambiar o ritmo de encontro, sobre todo un ataque, e porque o Depor periga incluso o seu propio partido de poder incluso perder, se non modifica certas situacións de xogo, non? Sí, Borja Galán, seguro que se está a mudar a camiseta. Non deixo tan claras as intencións dos outros xogadores, agardamos o que aconteza. Sí, polo de pronto, Patri, está claro que vai xa un tempo importante na segunda parte, o Depor non fixo ninguna situación de aproximación, nin situación real de perigo, e ao final limítase a retrasarse Bergantiños, iniciar ataques, pero chegando aí esos últimos metros sin ninguna opción de pase, de chegada por fora, de opción de remate, e está un pouco máis as pensas do que da efectividade do Compos, ou do que pode fer o Compos, do que fai o propio Deportivo co balón. Ainda así pode gañar un partido, evidentemente, con un balón parado, con unha acción moi individual, pero non de maneira colectiva, con unha estrutura ofensiva que te permita pensar que o Deportivo teña opcións de gol. Agora sí que se ponga a camiseta tamén Uche Agbo, eses cambios que prepara o conxunto coruñés para tentar mudar a imaxe dese partido, a película deste partido, que polo de agora pues non está a mostrar para ollo, a man que levou a coxa en Eco Bóveda nesa pequena carreira. Sí. Ui, pois sí, está pedindo cambio. Pide o troco a nivel de glúteo, isquio. Pois lesión importante por varios motivos. Primeiro, porque é un home importante en Eco Bóveda no Deportivo, e segundo porque seguiría o segundo lateral que queda mancado, e ademais, pois precisamente Neco estaba ocupando a posición do lesionado Salva Ruiz, pero
saltaron todas as alarmas cando realizou ese, ese xesto. Nese movimento por fora, vamos a ver se si cos trocos que tiña pensado facer Fernando pois é capaz de organizar a defensa. Eu penso que pode facer ou non. Agora vamos a Derek, que tamén incluso pode entrar. Sí, está chamando a Derek, ten que ser el o que entre para facer relevos nesa defensa. Derek o sede. Pero, defensa central e a ver como resitúa a zaga Fernando Vázquez con este novo contratempo. Unha nova lesión muscular. Sí, dous trocos gastados en dúas lesións dos dos laterais que conlevan pues, que o equipo pues, teña que modificarse e gastar pues, trocos en situacións. Pois con número 18 entra Derek para sustituir a Eneco Bóveda. E xa se van facer tamén os outros dous cambios ao mesmo tempo. Van entrar co 6 Agbo, co 7 Miku. Así que o que estaba preparado para entrar, que era Borja Galán, vai ter que agardar porque prefiro facer so Celso Borges, un dos sustituídos. Si, Terik por Bóveda, Borges por Uche Agbo e Miku por Claudio Bobí. E Miku por Claudio, sí, que se estaba retirando, ademais amosaba tamén a... A man mancada, bueno, pues esos trocos que se realizan no minuto 14, llegando xa ao 15. Penso que a nivel, segundo tempo. Penso que a nivel táctico, es decir, vai a ser similar o equipo, ainda que me dá a impresión de que Uche vai a poñer a altura de Alex Bernardino, van a hacer un doble medio centro e van a hacer unha especie de 4-2-3-1 con Nacho González por diante deles dous. Vanse posicionar mellor defensivamente, van a estar mellor estructurados. E posiblemente pues, sea unha situación táctica que mellore en este caso ao Deportivo desde o punto de vista defensivo, incluso para atacar incluso mellor, ¿no? Vamos a ver como se adapta Érico ao lateral esquerdo, porque non é un futbolista, é un central que vai a ter esa capacidade para bueno, esa situación de banda que non sabemos como se maneja aí. E o resto, pues, Miku por Claudio Bobí, que home por home, ¿no? Pues, contratempos para o Deportivo, que non se está sentir nada a gusto aquí, no ver o boquete e aínda por riba esas malas sensacións sufrindo estas lesións, estes contratempos en forma de lesións que teremos que estar atentos ao longo da semana a ver o que acontece con Salva e con Eneco mentres intentan mudar a imaxe do partido. Chega Alex Bergantiños, o disparo cruzado de Alex Bergantiños buscando un compañero rematador, pero non atopou a ninguén aí. Sí, de todos os xeitos, bueno, ese doble medio centro Uche Álex vai a mellorar defensivamente o equipo. Penso que aí Josiño, o xogador do Compor, vai a ter máis dificultades ahora para encontrar situacións de mobilidade. E se Nacho González é capaz de xogar nesa media punta por cerca ou preto de Pablo Antas, aí o equipo do Depor vai a mellorar na súa estructura tanto ofensiva como defensiva, como estamos a ver nestes momentos. De novo Deportivo, en ataque, o centro de Nacho, o Queco Gontán, o balón deixaba o Queco, pero non estaba aí donde el contaba, a topar a Miku. Ahora o Depor con Uche e con Álex vai a estar máis cómodo, vai a manejar mellor esas situacións por dentro, e polo menos en alguma zona do campo vai a ser superior ao posicionamento do adversario que a todo momento non se producía. Sen dúbida reacciona o Deportivo con estes cambios introducidos. Aí está. Refresco no ataque, xogadores... con outras ideas agora, con outro ánimo que entren no terreo de xogo. Les combina Lara, Nacho, disparo de longe delante, Nacho que pega no traveseiro, espectacular o remate de Nacho González. Espectacular porque ademais é desde moi longe e a fortuna ademais para, neste caso, Pato Guillén, porque batiu nas costas e o balón foi para saca de esquina. Aí vemos a repetición. Penso que ademais non agardaban ese potente disparo. Sí, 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 que puido pegarle nas costas e entrar para dentro. Non digo fortuna, Nacho González, toda foi para Pato Guillén. A situación real do partido foi realmente esta mesa que tuvo Lara na primeira parte, a situación máis perigosa dun Deportivo. Sen dúbida, atento Javier, o golpeo de Queco, non hai ningún compañero aí para tentar rematar ese saque de esquina, ocasión. Estragada de novo, balón parado para o conxunto coruñés. Pero insisto, sí, es decir, ese doble medio centro de Álex e Uche e ese xogar de media punta de Nacho González xa demostrou que, solo nunha situación de perigo, xa Nacho González foi capaz de situarse moito mellor entre líneas, que eu penso que é un espacio que domina moito mellor que ese 4-1, sí. 4-1 que facía o Depor na primeira parte. Es decir, está máis protegido e o Depor ahora sí que domina, es decir,
o tempo do partido, os espacios a atacar en contrapases por dentro con Uche e con Álex Bergantiños, e a partir de aí vai depender un pouco da eficacia que teña a través da movilidade de homens con balón ou sin balón. Pois se mella que está cambiando o guión do partido, a lo menos as sensacións que nos están a transmitir estes xogadores dende o terreo de xogo. Vemos un Compostela agora algo máis abafado, sí, por estes cambios que introduciu o Deportivo, cambios de xogadores, cambios tácticos que están mudando a imaxe. É como se tuveras unha ocupación máis racional do espacio, non? Decir, donde os dos mellores centros xa permiten a partir de aí atacar moito mellor, e cando perde balón o Depor tamén é capaz de recuperarlo moito mellor e defender mellor as posibles contras do Compos. Vai facer tamén un cambio Compostela, prepárase para entrar Gabri Palmas, xa habíamos crecendo tamén dende que comezou este segundo tempo. Recupera o conxunto santiagués, intenta atacar desta banda Miki Villar, atrás a Miki Prasaro, este a última línea defensiva. A ver como corrige ou como defende o Depor a salida de balón do Compos, si solo con Miku ou... Pero bueno, de momento, pues, o Depor eliminou un pouco esas vías de agua que había ao principio da segunda parte, te lembras, non? Por banda direita e por banda esquerda do Compos. Xa está máis cómodo, é máis dominador do partido, e aí ten que dar máis ritmo ao encontro se quere superar o Compos. E o Compos vais apagando un pouco porque están cansos, e depende un pouco de Iago, que vai meter unha Gabi Palmas, por exemplo, e de outros xogadores que poden entrar para volver outra vez a revolucionar o encontro, porque notase que os xogadores empezan tamén a sentir o paso dos minutos. Pois aí está o conxunto coruñés, sentíndose agora así, cómodo, sobre o céspede, apertura. Vamos ver este detalle de Mujai, o control, e o sombreiro que lle fai o seu rival. Cambio no Compostela. Vai entrar, como dicíamos, Gabri Palmas. E sale Juanpa. Retírase Juanpa Barros, con número 22. O normal é que vaya para lá, que siga xogando, o que vaya a banda esquerda, inde que ele é un pé dereito, o pé cambiado. E que, bueno, que lle dé un poquinho máis de velocidade por ali e frescura, non? Pois aí entra, aí está a entrada de Gabri no campo. Juanpa Barros, o banco dos suplentes, bueno, terá que retirarse, porque os suplentes, lembren que agora xa non poden estar. Tampouco hai o carón do campo, esta nova normativa COVID que afecta, pois, a todos os lugares do estadio. Retirando a Juanpa e entrando Palmas, pois, a alineación é unha alineación que podría xugar o ano pasado en terceira división, son todos xogadores do ano pasado, e iso tamén chedi moi moito do nivel que tiña este equipo xa na categoría terceira, porque hoxe ves que está a competir sen ningún tipo de problema frente a todo un Deportivo. Entón, bueno, este é un pouco o Compostela que se vai a ver ao largo de todo este ano. Intentaba presionar aí Primo, está acompañando Primo Mujaid. Uche Agbo. E o envío que chega o Pato Guillén. Sí, estuvo ben na cobertura Pato Guillén sobre a línea defensiva. O Compos intenta agruparse un poquinho máis avanzado. Permite espacios ás súas costas, pero Pato xoga e fai cobertura á súa última línea e o fixo perfectamente. Uche apodérase xa do encontro a nivel de canalizar o xogo ofensivo. Iso fixo a semana pasada contra o Salamanca. Moita presencia, libera a Bergantiños e o equipo encontrase moito máis cómodo. Aí está Uche, equivocase agora nesa combinación. Anticipou a xogada o xogador do Compostela e aí intenta marchar. E agora cae no medio do campo tamén Josinho. Os intentos de creación dos dous equipos moi complicados. Presión adriba agora do Deportivo da Coruña, tentando recuperar esas vibracións que tivo no comezo deste segundo tempo despois deses cambios. E aí chega unha nova oportunidade ao centro de Kiko Gontán, pasadísimo, e marcha directamente fora. Pois aquí os dous equipos tentando crear o que vai crear ese novo programa que vai presentar, que vai
comezar mañana Televisión de Galicia, un programa que vai presentar Luis Piedrahíta, a voltas coa música, mañá pola noite, programa con preguntas sobre música, con probas musicais, cun plató xiratorio, todo vai xirar ao redor da música, en a voltas coa música mañá, aquí na Televisión de Galicia, con Luis Piedrahíta. Queremos música tamén, aquí no Vero Boquete, a ver se empezan a soar esas sintonías, esas melodías de fútbol. Polo de agora, pois moi escaso, en contadas ocasións, puidemos escoitalas. A ver nesta oportunidade que intenta crear o Deportivo, non lle saíu a xogada a Micu, pretendía facer ese autopase. Estivo moi atenta unha vez máis, esa defensa do Compostela. Que o Balón Uchiacbo pode haber contrado do Compostela, pero atento agora Mujait. E acción con Balín, con Queco, salto para Micu, chegaba o remate, pero con moitísimos problemas xa para rematar Lara ante a cobertura, ante a defensa do Compostela. Sí, unha prova ademais de que ataca con poucos homens o Depor, que na zona de remate só había un futbolista, dous futbolistas, non? Entón, bueno, faltan homens que progresen, que sean, que teñen esa capacidade para chegar, e por eso as dificultades tamén para facer situacións propias de remate. Pero, bueno, eu penso que o Compos serie costa moitísimo sair, o Depor organizouse moito mellor a nivel defensivo, o Chaco acapara todo o que é o encontro ahora mismo, tanto ofensivamente como defensivamente, e aí está o encontro ahora mismo. Aí está, ben colocado o Chaco para recuperar este balón, e o balón que chega agora para Queco. Micu, atrás a Micu. Pues esto Deportivo, una zona que quiere estar preto de área do Compostela. Queco Gontán. Queco, centro de Queco, peta. No defensa. En ese número 4. Álvaro Casas, o capitán Compostela. Internada de Alex. Puede llegar al centro. Saca de nuevo a zaga do Compostela. Derek Prouchakbo. Sí, pero o Depor está xa ben posicionado para recuperar rápido. Antes Queco tuvo unha opción de centro, non a fixo. Ollo outra vez Lara. Aí está Lara, carreira de Lara, pide falta Lara, e veo o árbitro que tamén a acción é punible, ademais, con cartón amarelo. Sí. E aparecen, bueno, homes que poden recibir por dentro, por fora tamén na banda dereita, pois síguese facendo. E a sensación é que o encontro, pois, bueno, que hai tempo para que pasen cousas, non? Pois o cartón amarelo que recibe Saro. Neste minuto estamos no 26 do segundo tempo. E a falta a favor do Deportivo da Coruña. Sí, unha falta para golpear directo de Nacho, que está posicionado para facelo e que me dá a impresión de que así o vai a facer. Que acabamos de ver como fai tremero traveseiro deste estadio, así que seguramente xa o ten enfiado, xa o ten no punto de mira. Aí está o uruguayo, Nacho González, preparado para o golpeo, e agora sí que non lle saiu nada ben. Sí, máis ben lle saiu mal, non? É dicir, o balón non colliu ese efecto, esa parábola hacia baixo, e volta outra vez. O Depor avanza un pouco a nivel defensivo para que o Compos non salga, e só con Micu e con adiantar a que con Tan e Nacho neses tres de arriba xa evita que o Compos combine. E o Compos sin combinar, pois, xa venos aquí, lóxicamente. De novo, Queco Gontán segue levando a meirande parte do perigo por esa banda dereita Queco Gontán, o que sí é certo que agora con moitas máis dificultades para centrar. Sí, falta un pouco a incorporación de segunda línea de Jorge Balín, un futbolista que no filial e no fútbol base sempre facía, ten que incorporar moito máis, dar solucións a Queco, e a partir de aí o Depor, por menos, fai unha banda que en ataque podía fazer moito máis ano. E o que non vimos ata o de agora para nada no partido, que levamos dúas veces visto, é Alex Bergantino xogando na área, como apoio tamén para ese ataque. Queda mancado agora, penso que é Lara, non? Sí, nese despeje que fixe un futbolista do Compos, ou incluso parece que ten unha molestia a nivel de ese onllo, non? Sí, está pedindo, cuidado, ollo, porque leva a man. Sí, pode levar un impacto importante co capitán Compostelán Álvaro Casas, nese impacto co xeonllo esquerdo de Lara, bueno, pois...
Desde luego sería infortunio absoluto no deportivo, se llega a una tercera baixa por lesión. Sí, hay un futbolista que es de similares características que Borja Galán, que lleva toda la segunda parte que enciendo para poder entrar, y que en caso de que Lara no pueda continuar, seguramente es o troco, ¿no? Y ahí va o Compos con dos jugadores. Yo pienso que va a refrescar medio campo y quiere darle, seguramente va a darle una vuelta táctica al equipo Yago Iglesias, porque ve que el equipo dejó de estar organizado o competiendo bien. Pienso que tienen que modificar cosas. Ahí te es. Pues ahí están para entrar Roberto Baleato. Roberto Baleato que sustituye. Retírase Josiño con número 10. Uh-huh. Entra Baleato para ese medio centro. Posiblemente vais a poner a Carón de Pablo Antas para hacer dos medio centros. Yo pienso que es un troco totalmente acertado. Ten que modificar cosas. Retírase con número 18 para Isabel Enda. Entra Hugo San Martín con número 20. Efectivamente, seguramente vamos a ver un 4-2-3-1 o a ver cómo se posicionan, pero sí, lo que sí es cierto es que ese doble medio centro se vaya a manifestar con Roberto y Pablo Antas. Y Hugo vaya a jugar por dentro. Es decir, fais un poco más defensivo equipo, pero que realmente lo necesitaba para que Nacho González no reciba tanto por dentro como estaba a recibir. A recuperar un poco o Pulo, que estaba perdiendo o Compostela en este segundo tiempo. No que vimos esta melloría do Deportivo da Coruña, ainda que mellorías en froitos, polo de agora sin botín. Pero equipo de Fernando Vázquez, o máis preto que estivo foi con ese remate, potente remate de Nacho González, que petou no traveseiro. E alén diso, pois quedámonos coa oportunidade no primeiro tempo, co centro de Queco Gontán que Lara rematou fora. Pois son as dúas oportunidades máis claras do partido. Chega este centro agora do Compostela, que tamén sen problemas co guardameta, pero guardameta visitante Carlos Abad. Bueno, con Roberto Baleato ademais iguala moito o aspecto da estrategia, porque lle vai axudar moitísimo aí. Ollo esta xugada tamén. Aí está o ataque do Deportivo. Queco, apertura para Balín. Dicías que botabas de menos estas entradas de Balín, o centro de Balín. No, esa axuda sobre Queco, non? É dicir, ese 2-1, esa manifestación ou esa profundidade defensiva que ten que facer. É un chaval que si xoga de lateral e o sabe facer, ten que ir hacia arriba, ten que provocar situacións de superioridade numérica e ten que manifestarlas de maneira máis continua. E eu penso que un pouco que eso. Por este lado izquierdo, pois o Deporte ten dificultades, porque as lesións convertiron o equipo na banda esquerda, pois con moitos problemas, non ataca ben. E bueno, o partido baixou moitísimo o ritmo, o Compos está moi canso, perdiu a frescura, a velocidade, a electricidade que tiña, perdiu ese momento do encontro, ainda que oye, é dicir, nunca se pode decir, e o Deporte depende un pouco de o que faga da quieto a final, con balón. Pues sí, el salto era muy complicado llegar a ese balón maliado, salto que realizó un Miku. Toca Derek. Rauchakbo. Ahí internada. Vio un mego movimiento de su compañero Nacho González. Quería hacer de nuevo un autopase, pero tampoco. Y es ahí un área de Compostela. Error de Nacho González, de futbolista que perde balón y que en vez de dejar que la jugada continúe, pues fai una acción defensiva mal feita y además provocando que se pare o partido cando ti estás atacando e necesitas ritmo continuo para superar o adversario. Bueno, a veces os xogadores, pois, nese afán por recuperar ou por entorpecer, pois, evitan que o partido se xogue. Quédalle un troco, unha posibilidad de cambio a Fernando Vázquez, se ten a Borja Galán e a Iago Gandoi na banda que cendo. Sí, eu penso que sí, quedalle un troco, precisamente, esa é a dúbida, claro. Estaba contando os dous laterais, perdón, os dous laterais, claro, Uchago e Miku. Fixo 4 trocos o Deportivo, dous por lesión. Por eso están decidindo entre Iago Gandoi e Borja Galán para ver que tipo de troco fai, solución busca daqui ata final. Pois o héroe da semana pasada foi Gandoi, non sei se iso vai pesar nas ideas de Fernando Vázquez. Gandoi foi de quen saíron eses magníficos centros tamén a semana pasada en Riazor, e del saiu o centro que cabeceou Eneco Bóveda no 97 para facer o gol da vitoria. Agora non está Eneco Bóveda, pero Gandoi ainda ten oportunidades de entrar
no campo, ou el ou Borja Galán. Como dicimos, son os xogadores que están quecendo na banda, agardando a súa oportunidade, cando pois xa quedan pouco máis de 10 minutos para que remate o partido, para que se cumpra lo menos o tempo regulamentario. Ora hai falta a favor do Compostela. Sí, non sei se pitou falta ou... Sí, creo que pita sí. Se pita man, pois, bueno, dalle unha opción ao Compos de prácticamente de poder chegar á área. Acción, o balón que golpea, sí, na man dereita de Balín. Decía Patri que dalle opción ao Compos de chegar á área cando se lea moito metros sin facelo. Incorpora a Roberto Baleato, que é peligrosísimo. Ten a Soto, ten a Álvaro Casas, bueno. E é unha das opcións que pode ter o Compos de facer dano a un rival, o Depor, que defende metido hacia dentro para atacar o balón de atrás hacia diante. Pero aquí non hai categoría, aquí igual a súa estrategia. Calquer equipo xa pode facer unha excepción de gol. Pois aí están Álvaro Casas, está Gabri, varios xogadores do Compostela preparados para un posible remate. E o que consegue facerse con autoridade co balón é Carlos Abad, o porteiro visitante, o porteiro deportivo da Coruña. Sí. O tinerfeño que colleu o balón afastando calquera perigo para a súa portería. Xogando dende atrás agora o Deportivo da Coruña. Erraron nesa combinación por banda dereita. Apreta o Chacbó, quere recuperar o balón para os seus compañeros. Acaba forzando ese saque de banda. Colle o balón en eco, perdón, Queco, pero para acelerar o xogo, porque este empate a cero coas aspiracións que ten o Deportivo da Coruña esta temporada na Liga, pois de pouco lle serve. Queren empezar do mellor xeito posible cara a esas aspiracións, sí, bueno, de ascenso. Todo o que sumes está ben, pero claro, lógicamente, ollo. A xogada do Compostela. O centro despexa a zaga do Deportivo da Coruña, ese centro de Saro. E agora, esa falta no medio campo de Pablo Antas. Decías, Pablo Antas sobre Nacho. Decía Che Patrick que todo que cartón amarelo tamén para Pablo Antas, que non o ve xusto. Que todo o que sumes está ben, o que pasa é que a competición é moi curta, só quedan 17 partidos, pasando esta quedarían 16. Lémbrate que unha volta unha liga normal eran 19 partidos, aquí van a ser 18. E que, bueno, que todo o que sumes ora arrastra para despois, entón, bueno... Ese é o condicionante máis importante, non? Que se non cambian a situación... E ademais, no caso do Deportivo, tres primeiros, que é o objetivo inicial, máis arrastrar puntuación para a segunda fase. A ver, o sabe todo mundo, e o Compos, vendo tamén a ver onde pode quedar, pero vai haber dificultades para todos os equipos da categoría. É dicir, todos van a ter moitísimas dificultades para sumar puntos e para ver despois, en función de onde quedas, cales son os seus objetivos, porque en función de como quedes na primeira fase, vas a competir por unha cousa ou por outra. Vemos a repetición desa xogada na que queda mancado o Pato Guillén. Bueno, pois se che digo que o Deportivo da Coruña vai realizar o seu último cambio e non van ser nin Borja Galán nin Gandoi escollido, senón Rui Costa. Sí, un futbolista que estuvo mancado, que o ano pasado estaba no Alcorcón, que fixou 5 ou 6 goles en segunda división, un segundo punta, que seguramente entre por Nacho ou por algún xogador aí para acompañar a Miku. Bueno, ten pouco tempo Rui Costa para activarse e a ver como fai. Bueno, pois aí chega ese cambio no Deportivo da Coruña, de Radir, outro copra Fernando Vázquez, sustituindo con número de retírase Lara, entra con número 9, Rui Costa. O normal. Aí está, o dianteiro portugués. O normal é que Nacho González veña para aquí, para a parte esquerda, creo que xa está aquí, e que Rui Costa xogue aí, bueno, nese 4-2-3-1 ou nese 4-4-2, preto de Miku, por si hai balóns a área e para opcións de remate. Este xogador de Amadora, procedente do filial do Porto, que a temporada pasada xogou no Alcorcón, Rui Costa. Sí, que tuvo un momento de bastante bo rendimento nunha temporada magnífica do Alcorcón en segunda, e que, bueno, todavía estamos por ver a ver como se adapta a esta competición tan complicada como a segunda B española, dificilísima. E iso que hoxe o campo é inmellorable, que cando xogas en campos complicados de herba artificial, pois todavía se iguala moito máis. Como xogou a temporada a semana pasada, decía, o Compostela en Salamanca. Pois quedanlle
aproximadamente 10 minutos a este partido. Estamos ahora en el 37 de este segundo tiempo. No hay eso que pueda engadir o colegiado, pues por eso digo, pues sobre 10 minutos para completar un encuentro. Y donde jugará para la semana o de por contra unionistas, en ese campo de Barticial. Y ahora, oye, esta falta, porque prácticamente de un cambio de orientación sin ningún tipo de problema para defenderlo, pues bueno, saca Deportivo una falta que tal como está un encuentro de parado y sin ritmo, pues es una de las pocas opciones que puede tener Depor para poder soñar en hacer un gol. Pues atentos a esta acción, a balón parado. Móvense los jugadores do Deportivo tentando confundir os seus rivais. Keiko fixou un pequeno aceno coas mans antes de golpear esta falta. Golpeo de Keiko. Ollo, o árbitro anula a xogada por esa falta sobre un xogador do Compostela. Sí, en esa disputa por ganar a posición, non sei a que lle pitou a falta, pero bueno, pitou unha falta pues, en sentido contrario, un ataque, ¿no? Sí, sí. Y o Compos con os xogadores que estaban na barreira. O Compos, podemos ver a repetición de esa sobre Primo. Acción na que caía Primo, pues que conseguiu que anulou esa oportunidade de balón parado do Deportivo da Coruña. Vemos a repetición. Ahí está o golpeo de Keiko Gontán e Primo que caía pues en esa frontal da área, creo que con Derek. Bueno, pero en calquera caso, xogada pois que non produciu ningún rédito para o Deportivo da Coruña. Le vai sacar de banda o propio Derek. O partido xa non ten ritmo para que realmente podamos falar de situacións con balón en ataque nin en contraataque, porque non hai robos e recuperacións. E, bueno, todo se reduce a balón parado ahora mismo ou a caixa un erro moi grosero en algunha acción defensiva, ¿no? Vemos poucas accións de que se produzcan situacións en área contraria. Se as unidades que San Lázaro, cada vez que vai o balón fora, insisto, é un campo onde hai que ir a buscar o balón, hai que esperar, é dicir, bueno, pues todo se para moito máis. E iso sempre perjudica o equipo que queira atacar, ¿no? O que queira ter un ritmo de ataque continuo. Pois estamos nos minutos decisivos do partido. Na recta final deste Compostela Deportivo da Coruña. Unha nova parada o xogo. Xa protestan os xogadores do Deportivo por estas pausas continuas. Quedas en ritmo o partido, ritmo que xa intenta imprimir o conxunto coruñés. Sí, ritmo que tamén interesa agora ao Compos, donde entende que o punto, se o consigue, bo, incluso pode gañar. E donde ese balón parado que se produce como agora, pois, inda que sea alonxado, pois, dá unha opción de poder chegar á área contraria, inda que sea pois, de remate ou de opción xa balón xa área. Aí están os defensas, aí está Baleato, balón cara a Baleato, e a despexou a zaga do Deportivo da Coruña, segue pelexando Compostela por devolver o balón cara a área do Deportivo, toca Baleato, ollo. Apertura cara a Miki, o centro de Miki despexa o Deportivo. Saliu ben Roberto Baleato, é dicir, está ben posicionado, está axudando a ese traballo que se lle requería, defensivo, e bueno, aí tes o Compos no minuto casi, bueno, do final do encontro, sacando un balón parado, un saque de esquina donde todo es igual. Estamos no 96, se chega este. No 86. Corner a favor do Compostela. Minuto 86. Ese balón que enviaba Borja Granero fora. Envío cara a área, despexa. Ollo, segunda acción, sempre perigosa. Aí pode chegar o segundo centro, sempre perigoso, como diz. Despexa agora Alex Bergantiños. Ese envío que colgaba Hugo San Martín. E outra vez a buscar o balón e a organizarse e a perder un pouco o ritmo de encontro. Problemas agora físicos, árbitro para o partido para que sexa atendido Pablo Antas. Mentres o Compostela espera para sacar de banda, Pablo Antas con problemas físicos e preparado para entrar. Ese novo cambio no conxunto de Iago Iglesias, preparado Guille Torres. Sí, un central zurdo, vamos a ver donde se coloca, porque penso que sale antes, ¿no? Por las molestias que ten, vamos a ver si modifica a súa estrutura táctica Iago Iglesias. Tiene además cartón amarelo Pablo Antas, e con número 19, dicíamos, entra Guille Torres. Guille Torres.
futbolista zurdo, es decir, de cantera do Español, fichado también ahora a última hora después de la lesión de Joel. Y vamos a ver dónde se posiciona, en qué sitio xoga, si o Compos modifica a nivel táctico alguna cosa, o se adianta, por ejemplo, a Casas, que parece que o que vaya a hacer o capitán, que se pon, creo que de medio centro. Pues ese cuarto cambio que realizó Iago Iglesias nestes últimos instantes do partido. Non consegue progresar tampouco desta volta o Deportivo da Coruña. Sí, o Compos sigue igual, solo que Guille Torres pasa a central izquierdo, zurdo, y Álvaro Casas ponse con Roberto Galeato, os dos de medio centros. Y a única variante que hay a salida de Antas. Fuera de banda o seu favor, o árbitro, o así, seguindo as instrucións do asistente, indica que ese balón é do Deportivo da Coruña. Compos está conseguindo a nivel de xugar aí, de enredar, de facer entrada, de entorpecer, está conseguindo que o partido se pare e de que o Depor non teña ninguna opción. Envío ahora buscando a ese Miku. Presión ahora de Nacho González. Lleva os 90 minutos disputados, pero como se está agora mesmo entregando na presión, non consegue en calquera caso sacar o balón o Compostela, que ataca. Atentos a Gabri, chega Jimmy. Jimmy na frontal da área, escora cara esa banda esquerda, pide falta Jimmy, sí. Os xogadores do Deportivo din que non houve nada, e tamén coincide o colexiado para dicir saque de banda, sí, a favor do Deportivo. Golpeo de Alex Bergantiños. Atrás para Borja Granero. Este pase en profundidade que pretendía facer Borja Granero, pero estaba sinxelo para... Eu penso que os cambios de última hora de Iago Iglesias modificaron ou melloraron o Compos. Es decir, Hugo San Martín de media punta, bueno, é capaz de enlazar algunha xugada para facer finalizacións, e Roberto Baleato nese doble medio centro igualou o aspecto táctico, e por aí o Depor xa empezou un pouco a desaparecer como equipo. Entón, bueno, ahora o partido volve a estar igualado, e a ver que pasa daqui ao pouco tempo que queda. Pois quen xoga é Álex Bergantiños. Vai haber 5 minutos máis. Ese será o tempo engadido a este partido. Recupera o Compostela, carreira do Compostela. Aí está, buscando nesa banda o ataque de Primo. Primo, carreira de Primo, metase na área. Ten o Ribais por diante, vai sacar un remate. Non o consegue con Álex. Pode haber un segundo intento, tampouco. Agora o Compostela consegue achegarse a esa portería de Carlos Abad. Está acabando ben o Compos, o San Martín dolle moitísima frescura entre líneas. Primo outra vez xa moi cansado, non finalizou, pero bueno, o Compos volve outra vez a agruparse ben, e eu penso que está finalizando o encontro pois competindo, vamos, de maneira inmellorable. Aí está Jimmy con Hugo San Martín. Roberto Baleato, aí está Roberto Baleato, envío cara a Saro. Hai varios xogadores do Compostela agarrando unha oportunidade preto da área. Este que recibe Gabri. Gabri, saca o balón Deric, e Deric que ademais que tocou un no rival. Que vai ser saque de banda para o Compostela. Xove Novero Boquete. Por penso que tamén... Aí está Saro. Na área con Miki, o centro de Miki, pode haber remate do Compostela, vai na sacada zaga do Deportivo da Coruña. O Depor está concedendo moita situación, non sei se hai tamén moita xente, pois cansa, pero eu penso que o Compos, bueno, ten uns xogadores mellor equilibrados no campo, está mellor estruturado agora como equipo, e dai as situacións que genera por fora e máis perigosas en ataque. A oportunidade que víamos repetida, ese saque de esquina final a favor do Compostela. Pode ser unha das últimas oportunidades deste partido. Olle este balón pechado. O golpeo dende o córner. O balón a saída. Saltou Borja Granero despexando ese balón. Equivocouse agora neste remate dende lonxe de Saro. Recollía o rexeite de Borja Granero. Saro enviou uno fora. Xa está de novo balón en xogo. Ten presa o porteiro visitante por sacar e por enviar os seus compañeros cara a outro lado do campo.
Hay que reverse. Deportivo de la Coruña. Borja Granero, golpeo. Buscando. Ha acabado de entrar Rui Costa. Y ese golpeo de Rui Costa, pues que sabemos a su afaciana que no lleve un xeito ninguno. Sí, fue un balón directo, frontal, porque xa o Depor non ten bandas. Contán está canso. Nacho González tampoco es un centrador. Y bueno, este segundo reseite doy a Rui Costa en una opción que finalizó mal. Eso que no van a pasar cosas de aquí a tu final a nivel de resultado, me da impresión. Y bueno, vamos a lembrar ese golpeo de Nacho González que pegó una travesía. Ainda pueden acontecer cosas semejantes. Estamos en el 93 de partido. Ainda vaya a haber algún minuto más. Y Oxego continúa. Caía Queca Gontán y a pedir falta, pero rápidamente puxose de nuevo en pé para que continuara o xogo ahora que o seu equipo deportivo quien ataca. Ahí está Alex Bergantiños, que xa o balón quería combinar con Rui Costa, que estaba casi no punto de penalti. Atenta zaga do Compostela una vez más para despexar o perigo da súa área, encaminearse cara a portería, cara a área de Carlos Abad. O envío, puede llegar ya Primo, no llegó a Primo. Qué atento estivo Queco Gontán, donde aparece Queco Gontán para salvar o su equipo. Gran trabajo defensivo de Queco Gontán. Oye este balón. Ahora sí, buscando a Rui Costa, carrera de Rui Costa, está fresco, no va a llegar antes que Saro, que eleva 90 minutos jugados, pero llegó a par y conseguió sacar de balón dos pés a Rui Costa. Saca de banda Derek. Con Nacho González, Uche Agbo, Alex Bergantiños, de nuevo Agbo. Y ahí donde se atasca, una vez más, el Deportivo de La Coruña. Pues ya no hay tiempo para más. Efectivamente, al final no hubo sorpresa, Javier. No hubo sorpresa en estos últimos instantes de partido. Y remata o marcador, pues como comenzó, con ese empate sin goles. Una imagen, un dato decepcionante que nos deja o Deportivo de La Coruña. Sí, bueno, es decir, dificultades para hacer show de ataque con poco ritmo. Ainda así tuvo esa acción aillada de Nacho González. Sí. Y yo pienso que frente a un gran equipo de Compostela que demostró que con futbolistas que venían de tercera división, con una idea consolidada, pues puede competir perfectamente y vaya a hacerlo. O Depor, a seguir, sumó un punto más. Las dificultades son para todos en la categoría y por lo tanto pienso que el resultado es un reflejo de lo que aconteció en el campo, en el terreno de xogo. Pues ahí vemos los saludos dos jugadores. Imos ver también a repetición de algunas de las jugadas más salientables del partido. No hubo moitas, o cierto que no fue un partido con moitas ocasiones de cara a portería rival. Impusieronse las defensas sobre los ataques, o digamos pues que faltó moito esa creación, esa finalización de jugadas por parte de ambos los dos equipos. Destacamos, pues pienso que esta jugada, o centro no. Hay un centro muy activo a lo largo de todo partido, Queco Gontán, esa banda. Ahí está, efectivamente, esa era la imagen que me iba a referir, o centro de Queco Gontán, o que no llegó Lara a rematar. Ben, fue una clara oportunidad de do partido en ese primer tiempo, a caída de Nacho González. Y pues en la segunda parte destacaríamos a ocasión o disparo traveseiro de Nacho González, que llegaba en un minuto 17 del segundo tiempo. Destacar también de este partido esas lesiones. Habrá que agarrar información del club para saber o alcance de las lesiones. No Deportivo de La Coruña, lembren que en el primer tiempo Mancouse Salva Ruiz tuvo que ser sustituidos pocos 15 minutos de partido. En el segundo tiempo mancábase también en Eco Bóveda, también con una lesión muscular, precisamente o xogador que viña de sustituir a Salva Ruiz en ese primer tiempo. Remata, pues, sen goles o partido, reparto de puntos, un punto pro Compostela, un punto pro Deportivo y dos xogadores mancados. No conxunto coruñés, vindeira semana o Deportivo toca de visitar, como comentábamos, o Unionistas de Salamanca, partido en campo de herba artificial, un rival que vende derrotar o Compostela por 2-0 e o Compostela visitará o Coruxo, noutro novo partido de rivalidade galega. Destes partidos que nos está deparando esta apaixoante segunda vez desta temporada. Aí estamos vendo a repetición desa, a mellor, sen dúbida, ocasión do partido, disparo de Nacho González, que petaba no traveseiro da portería do Compostela. O rexeite petaba nas costas de Pato Guillén e a fortuna quixo que o balón, a fortuna, digamos, para Pato Guillén, infortunio para Nacho González, o balón ia cara fora no rebote e non cara dentro da portería do Compostela. Estas son en imaxes o resumo dun partido sen goles aquí en San Lázaro, no Vero Boquete.
nesta era, nesta liga da COVID sen público, con fútbol sobre o céspede e con reparto de puntos, como dicimos, entre a Sociedade Deportiva Compostela e o Deportivo da Coruña, que se volvían reencontrar na mesma categoría despois de moitísimos anos. Última oportunidade do encontro, aí chegaba esa ocasión do equipo de Iago Iglesias e así a despedida dos equipos. Neste estadio, como dicimos, Novero Boquete, nos tamén nos despedimos. Moi boas tardes a todos.